O sea, porque unha cousa é o precio e outra cousa é o valor. Estábamos todos acojonados. Brutal. ¿Qué pasa, freaks? Hoxe imos a estar cun convidado brutal. Imos a estar con Toñito de Poi. Afamado guitarrista dos Herdeiros da Cruz, Toñito é a perfecta síntese entre estrela de rock e carismático chamán. Fora da súa militancia cos máis grandes, a súa comunión coa música e a selva levarono a facer varios discos en solitario. No audiovisual fixo aparicións en traballos de serie B, así como programas de televisión, series e cine. E por riba diso tamén foi guionista do Show dos Tonechos e Land Rover. Con que filmes nos sorprenderá o bo de Toñito? Ímolo ver. Listos, caníbales? Mira, ti sabes que hai determinadas películas e contidos que din non apto para niños, non? Pero claro, eu hai anos que son neno e daquela ese límite non estaba tan marcado e ainda pouco estaba tan estricto. E é unha pena, porque a película que me deixou unha huella indeleble e brutal foi unha peli que vin de neno, tería eso, 12 anos, 10 anos por aí, que me marcou a miña existencia dunha forma brutal, que foi unha peli de David Lynch que era El hombre elefante. Brutal. O sea, foi... E dis, Dios, como pudestes ver eso dunha edad tan tierno, non? E nada, entón fomos ao cine porque o título prometía e ostras, e fomos todos ilusionados e en canto empezamos a ver a peli, se me abrió el suelo, me tragó la tierra, Tardín anos e anos, eu mismo comprendín por que isto non se pode enseñar a rapaces e tal. Acordo que estuvera sin falar un mogollón. O sea, sin falar, sin ter unha conversación, o sea, ao mellor falando un mínimo para que non me encerraran nun manicomio, o típico, ao mellor que te ves obrigado a saludar, pois igual estuve como unha semana, así non volvo a pasar desde a primeira vez que fui a selva e participei nunha ceremonia da Estrela da Mata. Estuve en o cielo e o infierno, porque por un lado, claro, co cerebro ainda formándose, ca alma ainda aterrizando neste planeta, dicen, jova, como se pode conseguir transmitir tanto cunha obra, tal? Borrouse a ficción de min, que decir, entendín que eso non era ficcionado, non vin en ningún momento actores, nin películas, nin nada, que ahora, cos anos, es capaz de ver as, non sei, pois, sabes, os fíos, a marioneta, pero todo era tan real, foi tan brutal, pero ao mesmo tempo tes esa vocita que che di, no, este é unha obra, tal, pero casi para protegerte, non? A verdad que foi unha conmoción en esa edade ver esa película, El hombre elefante, brutal. Aparte, bueno, pues, despois cando te enteras que foi un caso real, que tal, que brutal, brutal, brutal. Pa min a peli icónica, pa min a nai, a Maloca, sabes que Maloca é unha palabra huitoto que significa casa madre, que está construída como unha muller parindo, non? O sea, pois pa min a película de risa, que pa min é a que se eu fago, de feito eu dedico como humor, basicamente escribo moita cousa e fago tal, pero basicamente é La vida de Brian, para min os Monty Python, é ese humor o que me gusta. Me gusta o humor de Femino e Cansado, pero me gusta o humor que rasca o absurdo, sabes? Se os romanos inventaron a cruz, quen inventou a raya? E non se vale dicir os colombianos. O sea, ese tipo de historias. Quen era esa gallina truleca que apostou un huevo, apostou dos? A quen e por qué? Ese tipo de cousas que dices, joder, non sabes onde agarrarte. E de por riba está dentro dun contexto. Bueno, pois eu creo que os Monty Python, sobre todo aí, que para min a súa obra cumbre é esa vida de Brian, obviamente. Hai moita cousa que fixeron esa, sobre todo os sketches e tal, pero esa peli creo que está completamente redonda, vamos, é unha obra de arte, incluso o tema do final, o sea, é maravillosa, maravillosa, o sea, eu penso que cada secuencia é, vamos, é para cincelala en piedra e poñer no Museo del Prado. Bueno, pois é Coco. É unha que estou chorando prácticamente, casi toda a película porque sabía por onde iban os tiros. Non sabía o argumento en absoluto, non sabía para nada o argumento. Pero na primeira secuencia sabía que eso iba a atravesar ao medio completamente, iba a deixar un pozo que para recuperarse, sobre todo por miña experiencia vital. Eu adoro Latinoamérica desde que dicen, ¿cuándo sale este autobús? Cuando esté lleno, señor. Eu, este es mi tío, claro, cuando esté lleno, claro, normal que preguntas, Juan. Bueno, pois ese tipo de movidas e toda esa profundidade que teñen aí insondable.
concepto da trascendencia, da memoria, de todo, absolutamente de todo, a propia guitarra, o instrumento, todo, porque así, eu teña, as miñas guitarras todas teñen nombre, a Sachadora, a Atlántida, a Mariluz, que si, e non un nombre por poñer un nombre, porque un nombre no fondo, por exemplo, por chamarlle Carballo, sabes o que é? Non tens nin idea. Ao contrario, faiche un ignorante peligroso porque pensas que sabes. O sea, porque unha cousa é o precio e outra cousa é o valor. Aquí sabemos o precio de todo, pero non sabemos o valor de nada, non? Pero, e esa peli consigue traspasar eso, consigue darlle o valor á existencia humana. Cando vas para a selva, así, antes de entrar na selva, pero a medida que vas avanzando, en vez de ter deidades, eles teñen as fotos dos seus ancestros, porque eles sobreviviron esas condicións tan extremas, entonces, quen pode ter unha foto tena, porque como decía meu abuelo, aguanta porque se eu non aguantara ti non estabas vivo, non? Ou como decía a miña abuela, se a vida se che fai dura porque ti eres blando. Brutal, absolutamente brutal esa peli, e chorei como unha auténtica magdalena. Casi é máis unha anécdota ridícula que unha historia, que é La Cosa. Eu estaba no cine vendo La Cosa. Vale, La Cosa, conocedes La Cosa? Que é brutal. Era un adolescente e tal. Íbamos con José Dallaso, que é un labrador, a Sachalo, mío, que fixamos unha canción e todo. E íbamos todos da aldea ao cine de Ribeira, tal. Íbamos sempre, salíamos de Totem e íbamos ao cine, tal. Íbamos La Cosa, todo Dios acojonada, tal. Entón hai unha secuencia en La Cosa, estaba todo o cine así, apretándose os dentes con La Cosa, ese monstruo que se metía, ese alien, acordaste, en esa estación invernal ali de Antártida e non sei que, pois a xente se transformara toda esa movida. Estábamos todos acojonados, agarrándose a sentar. E José Dallaso, hai unha secuencia onde sale un can, hai un can que se queda así, e ese can depois ábrese así, sale o monstro, non? Entón, cando está o can así mirando, di José Dallaso, pasa, pastor! Sas, a la vaya película, fixo todo, brum, empezou a rir todo Dios. E depois, calquer cousa que pasaba era todo, chega hasta o director e mato, directamente, pasa, pastor! Oh, no, va, tío, no, jodeu completamente. E claro, a partir de pasa, pastor, era todo. Era unha cousa de descojonante, sabes? Cando o tío se vai a arañas, xa era particionado, pero non nos, todo o cine, tío, era particionado. E non, mima. Bueno, pero disfrutei igualmente. La disfrutei igual que quería transmitir o tipo, pero disfrutei. No, vou mollar a tope, porque pensei na ben e vou mollar a tope en esta peli, a tope. A película, a saga e todo, que me arrepinto moitísimo de defendela hasta a saciedade, acórdome na cafetería da Televisión de Galicia, enfrentamientos terroríficos aí, que confundían o personaje ca persona e toda esta movida. E eu dixen, pois, bueno, a defender eu. É como cando eu agora chego a un súper e queres bolsa de plástico? Sí, 2, por favor. Hai gente en que defender o plástico, non vamos estar todos contra o plástico. Entonces defendí nesta saciedade, hasta que eso degenerou hasta o punto que Dios mío, tío, é mellor que estuvera calado. Que é Torrente, tío. A primeira de Torrente é unha genialidade para min. Unha auténtica, é brillante, é increíble. Pero a partir de aí é que non se salva nada, tío, nada, para min, nada aborrezco, o sea, non soporto, o sea, tal, e ahora xa desvirtuou o seu propio traballo, tío, e todo eso que eu discutía, que non sei que, porque é un zafio, que non, un zafio que é en o personal, non, porque, joder, que sei, pero se está genial, o sea, todo eso, tío, cando tiro o peido, incluso que eu sempre estou, tiro o peido, de repente a ti entra co peixe e di, que bien huele, é que todo, o sea, está boom, vai todo afinado. E as colaboracións que ten, por favor, Bardem, Jaime Cansado, o sea, é que é todo unha maravilla esa peli. E o guión está, ao final era un policía, que está todo perfecto, todo. E a partir de aí destrozou todo. Non entendeu, non entendeu, non vou dicir que non entendeu nada. Fixo depois tartas de guindas, e a guinda estaba, pero non entendeu, e a mí me molesta porque eu defendina tanto que claro, depois deixache, quítache as armas. Bueno, freaks, que? Gozache desta entrevista? Se vos tamén sodes dos que defendedes a morte a primeira de Torrente, entón dadelle o like, compartide e suscribidevos. E lembrade que se queredes apoiar o noso proxecto, ben podedes facernos unha chega na nosa conta nas Illas Caimán ou ben mercar unha das nosas fantabulosas camisetas. Esta.
esta non, esta. Xa sabedes, unidevos a nosa tribu, canioles.